Os equipos barbanzáns da primeira futgal viviron xornadas dispares. O Valiño rompeu a súa mala racha con a vitoria por 2-1 contra o Arcade, mentres que o Abanqueiro logrou un empate a un gol contra o Sporting Estrada. O Unión caeu 3-0 ante o Marín e o Esteirana tamén sufriu unha dura derrota por 0-4 contra o Castriz. Esta fin de semana, na primeira futgal, vivíronse resultados dispares para os equipos barbanzáns. O Valiño logrou romper a súa mala racha e acadou unha importante vitoria por 2-1 contra o Arcade. Tras unha primeira parte sen goles, os locais adiantaríanse ao comezo da segunda metade, pero Iván Costas empataría no minuto 65. Finalmente, Daniel Ozores anotaría o gol da vitoria no minuto 76. Con isto, o Valiño sitúase 16º, con 9 puntos, e está a só 2 de saír da zona de descenso. O seguinte encontro teñeno este sábado contra o equipo de Ponte Caldelas, como visitantes, ás 4 da tarde. Pola súa parte, o Abanqueiro logrou un traballado empate a 1 contra o Sporting Estrada. A pesar de que os locais se adiantaron no minuto 26, o Abanqueiro non se deu por vencido e conseguiu o empate no segundo tempo grazas a un gol de Alberto Torrado. Os boirenses manteñen a 14ª posición con 12 puntos. O seu próximo encontro será este sábado na casa contra o Marín, un dos equipos da zona alta. O Unión non puido sumar puntos na súa visita ao Marín, caendo por 3-0. Os locais marcaron cedo e o Unión non puido conter o xogo dos rivais na segunda parte, que sentenciaron o partido con 2 goles máis. A pesar da derrota, o equipo de Rianxo mantense na terceira posición con 32 puntos. O próximo reto será este domingo canto reciban ao Agolada na casa. No grupo 2, a Esteirana sufriu outra dura derrota, esta vez por 0-4 contra o Castriz. O partido complicouse de inmediato co primeiro gol dos locais no minuto 1 e o Esteirana non conseguiu reaccionar ao longo do encontro. A derrota deixou o equipo muradán na última posición con 9 puntos e o próximo encontro será este domingo contra o Arzúa, no que buscarán sumar os 3 puntos como visitantes.